Este programa, como sempre, con música. Fala de Mel, vai ser o título, vai ser a canción que nos vai interpretar, se es para pechar este programa. Pero antes de decirlles adeus e de lembrarlles que a vindeira semana estaremos de novo con vos, simplemente de aquí, de todo o equipo, mandarlle un agarimo moi grande, unha aperta moi forte a esa persoa que ata hoxe foi o noso director, Xosé Luis Muñoz. Desesámoslle a él que teña unha xubilación desas maravillosas, moita lectura, moito Camiño de Santiago, moito deporte. Xosé Luis, ata sempre, aquí nos tes. Señoras e señores, moitas grazas por acompañarnos. SES coa súa música. Impulso primario, un tifón libertario, unha fábula real, un rebelde emisario, aprendiz de corsario, insolente leal, o antídoto que calma esas dores da alma, un fartarse de rir, a ortodoxia sen regras que nas horas negras prende candeas pra ti. Muller e nena, fala de mí. Unha nobre impostora, eterna desertora, a ilusión do cotián, o caos do sistema, cada día un lema, cada verba un imán. A psicose extensiva, a fundura máis viva, un sentir a prazer. As mulleres que cantan e as que se levantan, danlle a vida un porqué. Muller e nena, ferro e papel, grande, pequena, fala de mel. Devalúa a cordura, maxia da loucura, neste mundo marrón, en sublime mistura, descaro e tenrura, tinxen todo de cor. O vermello na estrela, o lilás da su vela, do seu mar un azul, dese mar do que veu e que nunca esqueceu, e a chama deste o sul. Muller e nena, ferro e papel, grande e pequena.